Tal e como xa fixeran o curso pasado, a AMPA Santa Uxía do Ceipo Grupo de Ribeira retomou as mobilizacións para exixir a dotación de mestres que permita manter un ensino de calidade. Se ben a Consellería atendeu as súas demandas co incremento de especialistas, non foi así co de profesores, posto que unha das aulas de terceiro de primaria non conta con titor asignado. É un caso sin parangón en toda a provincia, porque non existe ningún colexio público da provincia que non teña un titor ou unha titora propio para o curso. Eso supón deixar en total desamparo a este colexio e dixéramos explicación que se nos dá dende inspección é que temos superado o catálogo que nos corresponde como colexio, porque despois das dixéramos reclamacións que fixemos o curso pasado conseguimos aumentar o número de profesionais especialistas en EAI, en necesidades especiais, e polo tanto, como eles din que o catálogo xa está máis que superado, non nos mandan unha titora ou un titor de educación primaria, que é fundamental. Que solución nos dan? Unha solución totalmente esperpéntica, que é que unha mesma mestra titorice a 2 cursos e que o resto do profesorado do colexio, incluído especialistas, vayan utilizando as súas horas de garda para ir impartindo as clases en función do que podan. Eso pois daría como resultado que ese grupo de alumnos, que son 23 nenos e nenas de 7 ou 8 anos, algúns deles con necesidades especiais, tiveran cada día a un mestre ou unha mestra diferente impartindo unha materia diferente. Dende a AMPA critican ademais que a Consellería adoptase esta decisión a última hora, vale o compromiso adquirido a finais do pasado curso de contar con mestres titores en todas as aulas. É unha decisión de última hora, porque esta plaza é unha plaza producida por unha vacante de unha titora titular que ten concedida unha comisión de servicios por cuidado de fillos, o cal é normal, en outra área, e polo tanto, desde o mes de xuño que temos comunicación desta comisión de servicios, se lle ven pedindo a inspección e a xefatura que nos cubran esta plaza. A resposta deles en todo momento foi que a plaza se cubría automáticamente coa lista de sustitución de interinos, que é o lóxico. Foron pasando os meses, xullo, agosto, esa plaza non se sustituía, e a principios de mes, o día 1, cando chegou a dirección e lle reclamou esta plaza, lle volveu a dicir o mismo, que se sustituía automáticamente. E o Bernas, cando se chamou para dicir que hoxe comenzaba o curso e que non tiñamos nomeado ainda ese titor para organizar o colexio, para organizar o centro, dixosenos que non se nos iba a mandar. Que non se nos iba a mandar, non sei se é porque non lles dá gana ou porque é unha vendetta contra o colexio do grupo en base ás protestas que fixemos o ano pasado por moitos motivos. Ademais desta protesta, dende a AMPA xa remitiron un escrito á xefatura territorial solicitando o nomeamento urxente dun mestre. De non ter resposta, manterán as mobilizacións cada luns ás 11:30 ata conseguir a cobertura de todas as prazas docentes.